Este edificio, ¿no? De ahora, sexto edificio, va a pasar a ser, vamos, edificio Castelá. Estamos convencidos, ¿no?, de que esta unanimidad do Consello Asesor, esta trascendencia que colle o Museo Estenado Pulo adquirindo o álbum nos, pois repara unha certa inxustiza histórica, ou completa a reparación de certa inxustiza histórica. Cando se fixo este edificio, estamos falando de cando se veña a curar e demais, houve, hasta onde eu sei, que non estaba na dirección, no momento, houve varias propostas, varios movimentos para poñerlle un nome asociado ao propio museo, a súa traxetoria ou a importancia das obras que podía haber aquí. Houve algunhas propostas sobre a mesa e hasta onde eu sei houve unha discrepancia. Queremos darlle a máxima solemnidade, a idea é leválo a pleno, ven directamente a aprobar ou ven a ratificar. É difícil entender o Museo de Pontevedra sen a figura de Alfonso Rodríguez Castelao. Hoxe, parte importante da súa producción artística e intelectual se exhibe e custodia neste museo, que alberga entre os seus fondos máis de 2000 obras ou pezas pertencentes a este artista e intelectual, un dos piares básicos sobre as que asenta a nosa identidade como pobo. Polo que a atribución a Castelao da denominación do habitualmente coñecido como sexto edificio recoñece esta especial vinculación que o artista tivo coa orixe, evolución e transformación paulatina desta institución.